Para celebrar no conxunto do Estado español non é outro que o chamado Plan Europeo sobre o futuro das pensións en Europa. Estamos a falar de que se están movendo cousas, pero esas cousas non se están movendo solamente aquí no Estado español, se están movendo no conxunto da Unión Europea. Se están tomando decisións de forma cara a un futuro donde as pensións públicas desaparezcan da escena. Hai unha estrategia clara para privatizar todo e as pensións, polo tanto, forman parte tamén dese todo. Decía antes que o punto estrela destas concentracións é que estamos metendo nocións nos concellos en rexeitamento a intención de privatizar as pensións públicas a través do chamado Produto Europeo de Pensións Individuais, compañeiros e compañeiras. Están a diseñar un futuro para que desaparezcan definitivamente as pensións solidarias, as pensións justas, as pensións de reparto que temos en estes momentos en gran parte dos Estados europeos. Hai un plan conocido como Plan Paneuropeo, con desgravacións fiscais con o objetivo de favorecer as aseguradoras e a banca privada, e queremos instar aos concellos a aprobación de unha moción que vamos a presentar nos concellos dirixida ao Goberno español, ao Congreso dos Diputados, Parlamento Europeo, Defensor do Pobo, e o objetivo é de acatamento da Carta Magna para actualizar así o poder adquisitivo das pensións. Queremos que na Constitución se garantice a todos os cidadáns desde o momento que nacen a ter un futuro medianamente digno. É dicir, as pensións deben ser garantizadas da mesma maneira que o é a sanidade ou o ensino público. Por lo tanto, decir que xa iniciamos a meter mocións en todos os concellos da comarca de Ferrol, ao igual que o están a facer o conxunto de compañeiros e compañeiros do Estado español. O próximo xoves, día 26 de abril, vamos a intervir no pleno ordinario do Concello de Ferrol como fin de expresar as nosas demandas e anunciar movilización social en coordinación con as distintas plataformas a nivel de Galicia e do Estado español. Compañeiros e compañeiras, posiblemente o día 30 deste mes se acorde unha nova movilización. En todo caso, vamos a estar á expectativa porque unha vez que teñamos claro que o día 30 temos a movilización, nos vamos a poñer en contacto a través dos medios de comunicación e a través de outros medios. Decía que nos vamos a poñer en contacto con todos vosotros para de novo incorporarnos a unha nova movilización. É necesario facer un chamamento á unidade de nación. Estou pensando que hai algúns agentes sociais que deben de incorporarse de forma clara a esta movilización ciudadana. Non podemos levar cada unha bandeira distinta e unha pancarta distinta, compañeros e compañeras. A situación é de unha gravedade tal que non podemos permitirnos ese luxo. Por lo tanto, chamamento a que eses entes sociais se incorporen de unha puñetera vez e de forma clara a esta movilización ciudadana. Se estamos facendo este chamamento